hecho muy, muy desasosegado eso de que nunca voy más volver. No sé si hubo un accidente en un camión o pasó. Eso de que cumple la ley, señor Fariñas, digo usted, nos presentamos en comisión una propuesta estrictamente para el cumplimiento de la ley para que se constituyera o Consejo Galego da Minería, tal cual o texto da lei. E vostedes votaron en contra da aplicación da lei. Por lo tanto, que me vai dir? Sí, señor. Presentamos en comisión e votaron en contra. Por lo tanto, non veñame decir falar de cumprimentos da lei. Vostedes, en todo o proceso de Corcoesto, non cumpliron, se cumpliron a lei, foi por casualidade, por un despiste. O que fixeron máis é incumplir e aplicar a lei torticeramente a favor das empresas. Xa lle dixen, proxecto industrial estratégico Corcoesto, proxecto industrial estratégico Corcoesto. A declaración de impacto ambiental é un... O Valedor do Pobo emitiu un escrito onde hai 4 incumplimentos flagrantes da declaración de impacto ambiental. Por tanto, non veñan a falar aquí de cumplimentos da lei. Nos pedimos a retirada, e leo ben, pero non sei se vostede o ter que ler toda a lei do 73, do 80, de 2006, de avaliación ambiental estratégica, non tuvo tempo de ler a nosa proposición, pero nos pedimos a retirada do documento de inicio, non do plan. Leo ben, porque claro, tanto ler... E pedimos a retirada porque este, por dúas cuestións, é unha declaración de intencións. Claro que o documento de inicio e ainda queda moito trámite, pero xa está enfocado por dúas ou tres cuestións que antes citei, hacia con un sexo, que non hai zonas de exclusión, non hai líneas vermelhas, apóstase por simplificar os trámites administrativos e por legalizar de xeito xeral as actividades mineiras xa existentes. Por lo tanto, non o podemos considerar como un documento de ordenación, porque non marca ninguna línea vermelha. E tamén pola metodoloxía de elaboración. Metodoloxía que non é en absoluto participativa, feita de parte pola Cámara Mineira e cunha consultora en PISA, donde ata 2011 foi conselleiro o señor Luis de Guindos. Nos creemos que para un cambio de modelo no sector mineiro, como se está plantexando, a participación debe ser máxima. Por eso incluíamos na nosa enmenda, que tamén a enmenda do BNG, de que as organizacións agrarias teñen que estar presentes neste gran consenso. Pero é máis, para a utilización e o saque dos nosos recursos naturais debería de haber un referente, debería de haber consultas incluso nos sitios onde se vai a facer, debería de ser aberto a todas as sociedades, porque non estamos falando da minería que se ven facendo ata agora en Galicia. Eso é engañar a xente, isto é outra cousa, e isto debería de ser un procedimento totalmente participativo. A verdade é que vostedes queren meter isto de xeito disimulado, dicindo que cumpren e falando de legalismos, de lei. Isto é unha aposta política, aposta política pola desesperación e polo non futuro, e nós por eso non vamos a pasar moi pouco.